Ola a todos, benvidos a este novo vídeo, esta vez en galego porque quero tratar un tema que a min como que inquiétame moito e creo que o galego é o mellor idioma para utilizalo porque vou falar da TVG, da Televisión de Galicia. Primeiro que todo teño que dicir que son críticas constructivas e cousas que a min gustaríame que se levaran a cabo. Entón todo en plan positivo e non nada destructivo que a miña idea, o que teño que dicir neste vídeo, pero iso, ou sexa que se alguén o ve e lle sinte mal, pois sinto, pero non é a miña intención, xusto case o contrario, lograr mellorar un pouco algunhas cousas. É o tema sobre a TVG en YouTube, vale? Porque ten unha canle e todo isto. Entón, primeiro que todo este vídeo xa tiña plantexado facer hai como, non sei, 4 meses ou unha cousa así. Sí que tiña unha etapa na que estaba convencido de facelo, pero nunca dixen, veña, vou facelo. Entón, pois creo que este é o momento. Por que? Máis que nada porque onte lin unha nova na que dicían que a TVG por fin vai ter HD, que era algo que eu son bastante consumidor da televisión e tamén da Televisión de Galicia, é unha boa nova, e que tamén vai ter, según puiden ler e tal, vai ter como dúas novas canles, unha para máis educativa, máis para nenos, e outra máis dedicada ao deporte. Creo que aínda así vai seguir a Televisión de Galicia 2 e a TVG, ou seja, 4 canles. En decembro comezarán as emisións, ao longo do 2019 estarán o resto de canles. Di tamén que é un proxecto con máis de 15 millóns de euros, que pon os medios públicos galegos na vanguardia tecnolóxica europea, vale? E hai como preto de 1000 traballadores da industria audiovisual de Galicia traballan. Eu pregúntome como pode ser que unha televisión pública, en teoría unha das que máis audiencia ten, como está desaproveitando tanto a parte de YouTube? Primeiro que todo, eu estudo comunicación audiovisual, ou sexa que máis ou menos sí que sei do tema, non estou falando sen saber nada. Sei que a Televisión de Galicia é unha das televisións autonómicas de España que máis audiencia ten, de feito, case sempre está entre TV3, a catalana, e a Televisión de Galicia. Despois tamén está Canal Sur, etc. Entón, iso, non entendo como agora imos ver todo un pouco os datos e tal, como pode ser que unha canle tan importante, sin embargo, en YouTube tamén aquí mostranse outras audiencias nos que tamén vemos que estamos de segundos os galegos. Tamén animeime a facer este vídeo, isto ten que ver, animeime a facer este vídeo porque vin que en tendencias, normalmente YouTube habitualmente miro as tendencias, de número 3 estaba un vídeo de Canal Sur, contidos de Canal Sur están, de TV3 tamén ás veces, están bastante frecuentemente, en plan unha vez a semana, está bastante ben iso. Eles están aproveitando moitísimo. Eu como espectador digo, ostras, pois este vídeo ou este programa de Canal Sur pois mola ou está ben ou tal, é como unha forma de darse a coñecer grazas a esas tendencias. Vou ser un pouquiño repelente, sinto, vale? Pero máis repelente do habitual. Pero que estas cousas de analizar e tal gustan bastante. Imos ver o número de suscriptores que teñen, etc. das diferentes canles autonómicas que hai en España, para ver onde máis ou menos pode estar ou que lle falta ou que non a Televisión de Galicia, vale? Sabedes que en Galicia somos case 3 millóns de habitantes, vale? Evidentemente en Cataluña hai máis, por lo tanto é posible que teñan maior número de audiencia, vale? Si pode ser tamén. Vale, na Televisión de Galicia vemos que teñen 24.000 máis ou menos subscriptores, que así, a estas cifras parece que está ben, pero despois veremos outros e veremos que non está tan ben. É que faltanlle moitas cousas para min. Nos máis populares están, case todos son actuacións en directo de artistas, por exemplo, Rafael, Antonio Orozco, Adrián Martín, etc. Vale? E vedes que o vídeo con máis visitas ten 6,5 millóns de visitas e despois baixa drásticamente a 300.000, 200.000. En máis información vemos que a canle creouse en 2006 e ten en total 19 millóns de visitas. Imos ver que pasa se miramos en TV3, por exemplo, a autonómica que dicíamos que como a competencia, imos poñer entre comiñas. Vedes que ten 241.000 suscriptores e nos tiñamos 24.000. Eles teñen vídeos con, o máis visto é 7,5, 4 millóns, 3,5, 3,4, superanos moitísimo, como vedes. E ademais tamén
En total nos tiñamos 19.000, eles teñen 244.000. Continuamos con Canal Sur, que tamén é unha canle que está bastante en YouTube tamén. Ten case medio millón de suscriptores, vedes que ten 12 millóns, 10 millóns, 4,8, 4,2, é dicir, moitos, bastante. E tamén o mesmo que nos pasaba con Oso, que non ten nada que ver de que pasemos de 6,5 a 300.000, non? E creo que os contidos, e que ao que me refiro non é que teñamos contidos de merda, senón ao revés, que eu penso que os contidos que temos non os estamos poñendo na rede, ou non en YouTube, que é o sitio onde a maior parte da xente vai ver vídeos, vale? E non vai tanto a TVG, a web, refírome. Ten en total 350.000 tamén millóns de reproduccións en total, e é de 2007. O catalán tamén era, a TV3 tamén era de 2007. Imos ver agora a Televisión Vasca, que ten case 300.000 suscriptores, 7,2 millóns os vídeos máis vistos, 6,2, 3,8, 3,7, tamén bastante. Vemos que é unha canle de 2009 e que ten case 300.000 visitas. Isto está sendo aburridísimo, pero é como un pouco para dicir, coño, Canal Sur, a Televisión Vasca e TV3, que son as máis vistas xunto coa Televisión de Galicia, porque todos teñen máis de 200.000 suscriptores e nós, que tamén temos vos contidos, temos 24.000. É dicir, é que case, vamos, son cifras que están desorbitadamente baixas as nosas. Na Televisión Canaria, que aparentemente eu non escoito moito da Televisión Canaria, teñen tamén máis suscriptores que nós, 44.000, e teñen vídeos de 5,8 millóns, aquí xa baixa a 800.000, case 700.000, etc. Vale? É unha canle de 2008 e ten 21 millóns de reproduccións, que máis ou menos sí que se aproximan as nosas. Aragón TV, que é outra autonómica de Aragón, esta xa vemos que ten 16.000, vale, normal tamén. A min sorprende moito a Canaria, vale? Ademais, en Aragón hai moitísima xente, unha das comunidades con maior número de xente, e sabemos que medio millón, case 200.000 e tal. Bueno, como vedes, 16.000 suscriptores e 7 millóns, é de 2007. Telemadrid, esta é unha canle evidentemente bastante potente, que ten 363.000 suscriptores, e despois vedes que 9 millóns, 8 millóns, 6,8, 6,2 millóns, que tamén é moito, pero evidentemente porque é Telemadrid, e ten en total 271 millóns de reproduccións, e unha canle de 2006 tamén. Despois, evidentemente, están Navarra TV, que vedes que non chegan nen a 300.000 visitas, ten 8.000 suscriptores e tal. A min dame moita pena como nos tendo boas audiencias, bos programas, boas actuacións históricas, entre comillas, de TVG, e todo isto, e como non o plasmamos? Que lle pasa, entón, a canle da Televisión de Galicia? Vale, imos ver. É como unha especie de análise imos ver que lle, en plan, que ten, que non ten a Televisión de Galicia respecto a outras canles, ou sen fixarnos noutras canles, simplemente sabendo que podería mellorar, vale? Que estas son as miñas recomendacións baixo a miña experiencia, que eu considero que a miña canle máis ou menos as cousas sí que están ordenadas, teñen, por exemplo, miniaturas, títulos medianamente atractivos, está todo máis ou menos ordenado en listas de reproducción, está visible, está máis ou menos decente, poderíamos dicir, non? Vale, entón, aquí na canle da Televisión de Galicia, aparentemente, pois está ben, sí que está ordenada, ten a súa cabeceira e todo isto. Despois, en vídeos, pois, a mí o que pasa é que eu, como digo, estou subscrito e penso que, como vedes, os vídeos non teñen moito, por exemplo, o Corzo, a acupuntura, Kevin o Peixeiro, vale, que é isto? Aparece unha serie de Televisión de Galicia, vale, pero que non sabemos cal é a serie. Era visto. Nos títulos xa vedes que non é moi atractivo. É dicir, eu penso que faltalle un título ben atractivo, e tamén, como vedes, as miniaturas. A Casa da Conexa aparecen xusto as dúas persoas do público que non sei sequera que é isto, que o tiven que ver porque non sabía. E vedes que hai 2 semanas, é dicir, todos estes vídeos subíronse prácticamente o mesmo día ou así, e vedes que teñen miniaturas moi similares, títulos que non destacan moito, é dicir, miniaturas iguais, de feito, a outro, a que sabemos que era visto, esta é como máis atractiva, porque pon o título e tal, pero molaría que poñera capítulo 7 ou unha cousa destas. Vedes que hai un montón, de hai 2 semanas, e vedes que ten 4 reproduccións, 8 reproduccións
ningunha reproducción, unha reproducción. Tamén penso que porque non está moi ben explotado isto. Especial, así, sen máis, non se sabe... Dios, parece que estou criticando moitísimo, sinto, No, sinto estar como tan repelente, pero é como que penso que poden levarse moito mellor as cousas, porque penso tamén que tendo unha canle de YouTube é un medio moi bo de promoción en internet e tamén é un medio de gañar diñeiro. É dicir, con YouTube podese gañar diñeiro. De feito, hai unha páxina web que é Social Blade, e que tipos TV3, imos ver. E imos a canle de TV3 en YouTube e vemos que é unha canle que gana de 8.000 a 127.000 euros o mes, que moitas veces non son cifras reais, pero ben, e xa vedes que é un método de gañar diñeiro, vale, aquí vedes todas as estadísticas e tal. Que pasa, poñemos a Televisión de Galicia, que vedes que están gañando case 1.000 e ata 12.000, que non está nada mal o ano, vale, que son, eso, case 1.000 euros o mes. Evidentemente estas cifras dependen moitísimo. Eu gaño algo de diñeiro con YouTube, pero non, vendo isto, non se corresponde moitas veces coas cifras que de verdad gañamos. Moitas veces case tira máis ao baixo que ao alto, case sempre, polo menos a min. Vedes, por exemplo, que Canal Sur pode gañar 26.000 euros ao ano, ata case medio millón, é dicir, que son cousas que é bastante diñeiro con contidos propios. Volvemos a que lle pasa a Televisión de Galicia para min. Como vedes, son un montón de vídeos que suben no mesmo día e tal. Que lles pasa tamén a estos vídeos? Sei que son vídeos antigos e tal, pero a calidade da maior parte dos vídeos é 360 píxeles. É dicir, iso é como poquísimo. Para min faltan, como vedes, moitas miniaturas, títulos atractivos, tamén as categorías. Mesmamente, neste vídeo de Ben Falado un programa cultural, infantil, como para ensinar como se debe falar, non? Ou determinadas normas ortográficas ou gramaticais. Está en deportes, e que realmente isto non é deportes. Como vedes, tampouco ten unha descripción. Eu penso que iso, as boas descripcións, tamén cámaras de TVG actualmente gravan en HD, pero emiten na máxima resolución, pero que non é HD, non? Entón, pois, todos os programas gárdanse na HD, poderían subirse partes de programas ou programas enteiros justamente en alta definición, ou al menos non subilo a 360 píxeles porque un poquísimo, super baixa resolución. Poderían subirse moitas actuacións, como víamos, o que máis se ve eran actuacións musicais, e de feito, se vos buscades TVG en YouTube, o que máis hai actuacións de xente que sube Mónica Naranjo no lugar en 2016. Esa actuación non está subida a canle, pero, sin embargo, sí que o suben outros usuarios, e sí que teñen visitas. Tamén hai moitos contidos únicos da TVG, que non se aproveitan. O feito tamén de programar vídeos, é dicir, non subir, de repente a TVG levas en subir vídeo, pois non sei canto víamos, unha semana ou unha cousa así, que de repente suban 30 vídeos un día, é como, para o espectador é como, non? É mellor día a día ir subindo un pouquiño. Tamén é moi importante subir vídeos no momento preciso, por exemplo, o día que foi o Land Rover, Roy, Miriam e Cepeda, bueno, non sei se foron os tres, o día que foi Roy, por exemplo, que fixeron unha entrevista tal, non o subiron ata un mes despois, ou unha cousa así, a entrevista. Pero, sin embargo, todo o mundo xa vira, por que? Non por ir á web, que tamén podería ser, pero senón porque moita xente o gravara na súa casa e o estaba subindo coa súa conta. Ali xa estamos perdendo, non? E se aproveita, se pon o vídeo cando a xente o quere, en alta calidade, pois iso é perfecto para nosos espectadores e para a xente que realmente quere ver iso. Xa rematando un pouco a modo de conclusión, por que é tan importante, se son a canle de televisión, por que é tan importante para min ter unha boa canle de YouTube? Penso que porque o que reflictes, é dicir, YouTube é como o resto das redes sociais tamén é como espello do que ti emites, das túas fortalezas, vale? Porque podes subir o que queiras. É un medio de gañar cartos. Vimos que non ten punto de comparación gañar 1.000 euros ao ano a gañar 24.000. Tamén é un medio de promoción, como dicía eu, que hai un programa que é Gente Maravillosa, que é de Canal Sur, que fan como unha especie de cámara oculta e a xente maravillosa reacciona e tal ante situacións inxustas. Eu xa coñezo ese programa, tamén sei que é outro programa que é Yo Soy del Sur, que tamén moitas veces está en tendencias. Eu como as miro, pois digo, ostras, este programa tamén está, non? O sea, que é un medio de promoción, de reflectir o teu, de gañar cartos. E por último, quedame moita
rabia de tanta innovación, tantas persoas traballando, tantos cartos invertidos, 15 millóns de euros invertidos, e despois que xustamente este tipo de cousas que están hoxe, que son o día a día, non? Ir a YouTube, etc., ou informarnos a través de YouTube, ou ver actuacións ou musicais ou cancións en YouTube, é xusto desaproveitar esta oportunidade, non? Que en Twitter está moi ben estar, en Instagram tamén está moi ben, pero penso que YouTube tamén é, para min, YouTube e Instagram e Twitter son como os tres pilares fundamentais que teñen que ter todos pois, os medios de comunicación, as persoas influíntes, etc. Iso, e repito que son como críticas constructivas que, jova, a mí encantaríame primeiro que todo levar esta canle, vamos, paso o meu currículum. Non, pero encantaríame, por exemplo, levar esta canle, encantaríame ver unha canle, por exemplo, a de Mediaset, que agora mesmo está facendo super ben, de subir contidos que interesan a xente no momento que interesa. Entonces, iso, repito, por enésima vez que non é unha crítica destructiva, ao revés, é como unhas suxerencias que molaría moitísimo que a Televisión de Galicia facera, se alguén da TVG está me escoitando agora mesmo, que non o sei, pero que me molaría moitísimo levalas a cabo porque penso que é moi enriquecedor para a canle e que pode medrar en todos os sentidos. Pero entendo tamén que o que unha televisión pública tamén o que dá máis cartos é as audiencias tradicionais. E nada máis, moitas gracias por haber visto este vídeo. Sinto moitísimo, outra vez, estar sendo demasiado repelente, demasiado serio, que parece isto que é unha como exposición oral, pero realmente é como unha medio investigación, imos dicir entre comillas, que fixen e que parecía moi importante e que tiña que dicilo, non sei por qué, pero tiña que como soltalo, porque para min partíaseme un pouco non o corazón, pero partíaseme un pouco, caíaseme un pouco a Televisión de Galicia vendo a canle de YouTube xestionada dunha forma moi desaproveitada. E nada máis, gracias por ver o vídeo e vémonos no seguinte. Chao!